Ahí está Taramundi. Aquí hay un sitio para parar. Altísimas colinas. Silencio e o río que vai aí abaixo. Comprobando estas pistas porque non sei se o coche pasa por aquí. A ver, aí hai roupa, nesas casuchas hai roupa colgada, señal de que alguén vive, pero que medo me dá traer o coche por aquí. Vale, que andando son 43 minutos. Está cheo de néboa. Aí tamén hai roupa. Aquí tamén vive xente. Que eu creo que o meu coche é máis ancho que estas pistas. Empezamos a ruta aquí na casa de Perucho, cos cadeliños. Está aquí marcada. Hai nevo, pero vai a levantar, obviamente. A ruta empeza aquí. Que pena que non se vexa. ¡Ay, mi! Este trociño dos Oscos quero deixalo grabado. É unha auténtica beleza, iso que por aquí xa non hai as telas de araña. Aquí que levamos nadando, mira que preciosidade. E imos cada vez máis abaixo. Isto é unha beleza. Look around. Xa se empeza a ver de feito follas caídas. Xa mal. Muritos así por todo este tramo. Todo desvío de outro dos desvíos polos que se sigue a ruta do silencio. Aí está o arroyo con un suelo mullidito por aquí. De carballos e de outras árbores. Precioso. Aquí temos a ponte. Este arroyo chulísimo, ven por aí o sendeiro. Frondoso, fresquiño. Dá gusto esta ruta no verán. Auténtico gusto. Preciosa. Ruta do silencio.
Desde que subimos pasadón, unha preciosidade. Aí están os eólicos que deixamos antes. Ali está o Roquedo, que nos parecía altísimo. Estamos moito máis altos agora. Cambiou o bosque totalmente. Totalmente cambiou. Madre mía, cachovistas. Wow. Amazing. Tremendo, Desde aí de abaixo, as vistas son tremendas. Aquí no tramo de baixada xa, despois daquel subidón, fresquiños, o suelo diferente, e aquí hai ladeiras rocosas tamén. Ui, que preciosidade. Que preciosidade. Isto non se fai. Deixar aquí unha colilla non se fai. Isto non se fai en este sitio tan privilexiado. Isto non se fai. Vamos, alá que queda moito percorrido. Cortiño, cortiño. Viñemos todo por aí. Mira, aquí os diferentes tipos de árbores, Fíxate, cantas especies, 1, 2, 3, 4, unha pasada. Unha pasada, esas que teño que investigar, as rosas que teño que investigar, e aquí que hai? Hubo outra construción, aí abaixo. E ali adiante non sabemos se hai colmenas, si que é aquelo. Ai, por fin baixamos, que o repecho son de repecho de subir, De subir, prestoume ao señor dali da aldea este bastón. Si, señor, explotación apícola, tal e como eu decía. Verboten. Sí, a ver se non nos veñen as abellitas a la rica miel. Toda a ruta está super señalizada, Este Brusquete, Ayuntamiento de Villanueva de Oscos. Onde va? Están os ositos a mirar o valle. Mira o valle. O val. Que maravilla. Que maravilla. E a este lado, este outro tipo de vegetación é de sotobosque. Oh. Que? No es muy extenso, pero es muy bonito. No, de extensión tamén lle chega, É profundo. O profundo dos valles. A ver, vimos daquela aldea da lá. Curva, curva, subida, curva, baixada. Xun. Aquí empezamos outro camiñito máis estreito, deixamos atrás toda esta preciosidade. Mira, preciosísimo valle. Sí. Vamos a ver este cacho. Vamos a ver este cacho de aquí. Hola. Hola.
Dios. ¡Ay, sí! ¡Qué momento! Es como si fuera ¡Wow! está empezando a entrar. ¡Ay, venga néboa! Sí, sí. Se estuviéramos nas portas do Ale... A cascada de Celón. ¡Qué maravilla! Ahí está. A mojar el cuerpo. Sí, ademais non ten moita corriente, sí? En esa piedra de la derecha, igual se podría sentar uno incluso. Pues no tengo... Outro pequeno vídeo da cascada do Celón que baixa por aí abaixo na... Ai, ruta do silencio. Aquí baixa con o seu mosquito. Bueno, aquí está este cartel mal posto, obviamente, porque a cascada está moito máis lonxe. Este é o arroyo que baixa da outra, da que estuvemos antes. A ruta sigue por aquí. Non había ponte, co cal houbo que cruzar o arroyo. Pero nada, casi non leva agua. Precios. É refrescante. Ah, aí está a ponte. Muiño de Bobia. Por aí pasou o arroyo, muiño, verdad? Paisaxe aquí, que te cagas. Ah, mira. San Cris... Que pon? Cristobo. San Cristóbal, fin de ruta. San Fin... Cristóbal es donde tenemos los coches. Fin de ruta, pero ainda falta, non? Sí, sí, ainda Ah. falta. Si non temos que seguir andando. Como os peregrinos. También déjame aquí, Isto vais a seco agora, pero a dir, cheo. A preciosidade, De verdad que sí. De verdad que sí. Paisaxes variadísimos. De fresquiña para o verán. Vamos alá. Bueno, pois aquí outra subidita máis. O que dixemos. Se baixa despois sube. Pero moi ben, Moi ben. Non é que faja un calor, pero miro o valle. Non se aprecia, pero vimos aí de abaixo. E claro, hai que subir. Os oscos en todo o seu esplendor, Madre mía. Que barbaridade. A profundidade do val, a profundidade dos vales eses de aí. Wow. Continuamos. Aquí o pobo xa está aí, aproximándonos. Aí está a grava o terreno do que discutimos se era factible subirlo ou non, porque as pedras eran resbaladizas. Fixemos todo este recorrido. Amazing. Por aquí xa aparece o